no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, unha semana máis damos a benvida a unha nova edición de Informar, na que por fin poderemos falarlle da reapertura das concesións en Noia tras un mes parados por mor da toxina. Na outra cara da moeda falamoslle da escaseza de capturas de polvo que provocou o seu encarecemento. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Aumentan os orzamentos da Consellería do Mar pro 2018 cun 9% máis de fondos. A escaseza de polvo deixa as prazas prácticamente baleiras deste produto que rolda os 15 euros. Medio cento de profesionais da náutica europea visitaron o Porto Deportivo de Cabo de Cruz no marco do programa Galicia Atlantic Destination. Os mariscadores de Noia volveron esta semana a faenar nas súas concesións despois de que o Indecmar decretara a reapertura das zonas afectadas pola toxina. Esta semana reanudábase a campaña marisqueira en Noia despois de preto dun mes parada a consecuencia da toxina. A volta dos máis de 1.500 mariscadores ás praias foi positiva, xa que a maioría dos produtores desexaban volver á actividade despois de tanto tempo parados. Claro, levamos 4 semanas sin poder ir. Bueno, se mañán é jueves. Iba case lá un mes. Bueno, facían falta os cartos, a todo mundo lle fan falta. Un mes parados notase ben, nestas épocas que valía ben, estábase ganando un xornal e notase, claro. Home, despois dun mes sin facer nada, moitas. Hombre, é casi un mes parado, un mes parado con seguro que ya fue a tomar por eso. E estábamos esperando a trabajar, claro que sí. A práctica totalidade dos produtores puido coller os topes establecidos debido á abundancia de marisco e tamén o seu bo tamaño. Bastante boa. Berberecho bo, cupo de japónica. E bueno, babosa e fina no, nada. Pero bueno, berberecho é bo. Mira, segunda, algún de primeira e depois terceira. Bueno, como estaba antes da campaña, de que pechara lá pola toxina, ahora a ver o que pasa pola tarde, o que pasan. A ver se non cae o precio ou se aguanta, e se aguantara era bastante bo. Moi ben, os cupos moi ben, moi fácil. Nos en media hora había 3 cupos xa. Sí, bueno, algo máis grande, o que pasa que está máis delgado, que o berberecho é delgaza. Pero bueno, para o de tamaño bo. Normalmente cando hai toxina se volva a empezar sempre baixa. Se €1 ou así baixa. É unha pena, pero sí. Non sei por qué, porque o produto é o mismo. Está cheo, ti abres un berberecho, está completamente cheo. Ahora a incógnita vanse os precios, esa é a cuestión, como vai a demanda da lei da oferta e todo. En principio os topes cóllense ahora, como sempre, a esperar a tarde a puxa para ver o precio. Bueno, sempre hai o riesgo, o que máis medo lle teño é aos compradores, que baixen o precio, eso é o que máis medo lle teño eu, o resto non o sei. Ahora, o riesgo da toxina está aí sempre. Sempre o tes, eso nunca se sabe, pero bueno, malo será, que comento que hai e tal. Malo será. Home, supónse que terá que ser alto porque o mercado, ao non ir durante o mes, non hai nada no mercado. Ao non estar abastecido o mercado, pois tiña que subir. Que suba o precio, xa que estamos tanto tempo parados, por lo menos que agora non lo suban para compensar o mes de perdas. E os prezos, ao final, non defraudaron nestas primeiras xornadas. Na lonxa do Freixo, de media o berberecho de primeira pagouse a 11,58 euros o kilo, o de segunda a 6,94, o de terceira a 5,66 e o de cuarta a 4,70.
En canto ao total de capturas polos controis das dúas lonxas, tanto a do Freixo como a de Testal, pasaron ao redor dunhas 40 toneladas de berberecho, e o prezo medio quedou establecido ao redor dos 5 euros o quilo. A maioría dos mariscadores agardan a que a proximidade das festas do Nadal sexa un argumento para que a cotización do bivalvo mellore de cara ás próximas semanas. Na confraría noiesa confían tamén en que o episodio de toxina non volva a producirse, algo que non poden asegurar con rotundidade, e así poder manter un nivel aceptable de ingresos, xa que o mercado se atopa prácticamente desabastecido, tanto para fresco como tamén para as conserveiras. A ver, polo que contactamos nós os compradores teñen gana, non, de coller o marisco, porque ainda está chea a vianda, e bueno, todo o mes de novembro ainda veñen as conserveiras, e os do fresco tamén, pero sobre todo as conserveiras, eu penso que vai ter un precio similar a como cando paramos. Sempre temos a preocupación esa, non? Que este tempo non axuda, agora con estes nortes sí, pero vai cambiar os ventos, e bueno, estamos un pouco preocupados, non? A Consellería do Mar disporá de 155 millóns de orzamento para o 2018, un 9% máis que no exercicio anterior. Mar incrementa en máis dun 9% os fondos orzamentarios para o vindeiro exercicio. Segundo expuxo a conselleira Rosa Quintana no Parlamento, destinaránse boa parte dos 155 millóns de euros dos que disporán a incrementar a competitividade do sector, con medidas encamiñadas á mellora da transformación e comercialización, a consolidación dos mercados ou os proxectos de investigación. En cifras absolutas, este departamento disporá de algo máis de 155 millóns de euros para o ano 2018, o que achega unha suba do 7,4% se tomamos o orzamento do 2017 dun modo homoxenizado e armonizado e dun 9,1% se o comparamos co volumen orzamentario inicial do ano 17. Este orzamento da Consellería do Mar é un claro exemplo desa aposta polo investimento e polo sector, xa que son os capítulos deste fin os que máis medran, incluso máis que os do orzamento xeral, facendo case un 14%, o que leva a transferencias ao sector en uns 4,7% o de investimentos directos. A Consellería aposta tamén pola creación de emprego con subvencións para a compra de embarcacións, o incremento dos fondos destinados á formación e a eliminación da partida para o despezamento de buques. No apartado da produción destaca a aposta polo mexillón, no marco das axudas destinadas á acuicultura, con máis de 18 millóns de euros. A economía azul, como factor de desenvolvemento socioeconómico da contorna pesqueira, experimenta tamén un incremento próximo ao 8%, con máis de 14 millóns de euros para os grupos de acción local do sector pesqueiro. A mellora das infraestruturas portuarias ocupan tamén un lugar destacado nestes orzamentos, cun incremento do 46%, con ambiciosos proxectos para dotar de pantaláns á flota bateeira de Arousa ou o acondicionamento do borde portuario de Porto do Son. Os presupostos presentados pola conselleira manteñen o Servizo de Gardacostas, o Intecmar e o Centro Tecnolóxico do Mar como áreas blindadas, con preto de 14 millóns de euros para a súa actividade. A escaseza de capturas de polvo traduciuse nun encarecemento do prezo da especie. É difícil atopalo nas prazas por menos de 12 euros o quilo. A presente campaña semella dar a razón ao saber dos mariñeiros que din que nos anos vos pra nécora escasea o polvo. Entre as causas máis probables da ausencia de cefalópodo nas augas galegas está a climatoloxía. As elevadas temperaturas da auga favorecen o desove tardío da especie. Sí, este ano foi un ano do revés, un ano motivado tamén algo ao tempo, que estuvemos como quen di hasta o mes agora de outubro con tempos moi bons, os mares tamén moi buenos, e non houve ningunha revoltura, e tamén agora empezamos a encontrar alibíns, que non é habitual nestes meses do ano, porque a época dos alibíns é a partir de febreiro, marzo, abril, é cando desoban maioritariamente o pulpo, que era cando chegábamos ao verán e cando víamos o polvo pequeno, pero, sin embargo, estamos encontrando agora alibín. Non sei se é motivado as temperaturas das aguas, o cambio climático pode influir, estamos encontrando, agora empezaron a encontrar no baixo algún polvo, empezouse a encontrar algúns barcos aquí máis para o norte.
O pouco polvo que se descarga nas lonxas cotiza a alza, roldando os 15 euros, prezo moi por riba do que soe ser habitual para esta especie. Temos uns precios desorbitados, porque non é habitual que estea a 14 euros o polvo, que non fai falta que sea moi grande, que un polvo de 3 kilos e así xa está eses precios. É pouca diferencia aí do grande ao pequeno, os precios aguantanse moito motivado a iso, as poucas capturas. Carísimo, e ya estuvo máis caro, agora ya bajou un poquito máis. Os pequeniños, máis os que lle falta unha perna ou dúas, que son os que pode chegar unha ama de casa, ainda así a todo está a 10 a 11 euros. Que é un precio caro para este tipo? Para ser un pulpo, claro, que lle falta unha perna ou dúas xa é caro, joder, antiguamente andaba a 6 euros, 7 euros. Podíalo vender aquí a 8 euros, a 7 euros, pero ahora menos de 10 xa non sacas. Nada, pulpo, nada, eu vexo por aí nas feiras e todo por aí, pero eu creo que ese pulpo que non é de aquí, A ver, non sei de onde o traerán, pero de aquí desde logo non é porque aquí non dá o mar aquí para tanto pulpo que hai por aí adiante. Así as cousas, son poucos os praceiros que se arriscan a leválo ao mercado, agás que sexa por encargo. Que va, eu traio por encarga. Eura 12, 13 euros xa non se trae para aquí, a non ser que sea unha encarga, que queiran sí ou sí, pero non. O polvo non é o único afectado polo encarecemento, xa que o Choco da Ría experimentou nas últimas semanas unha importante suba e o quilo tamén acadou os 15 euros. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. O mar como factor de desenvolvemento sostible das rexións arousáns. Este é o obxectivo da Fundación Ría, creada polo arquitecto David Chipperfield, que ven de ser presentada en Santiago. Representantes de distintos ámbitos, ben sexa a política e o mundo empresarial ou mesmo o académico, deronse cita en Santiago na posta de longo da Fundación Ría Rede de Innovación Arousa, unha iniciativa promovida polo arquitecto David Chipperfield. No acto tomou parte o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, quen valorou as ideas e propostas clave desta fundación. Segundo el, a riqueza natural, lonxe de ser un obstáculo para progresar, é un alicerce esencial do desenvolvemento sustentable, poñendo de relevo a necesidade do traballo conxunto entre as administracións de cara ao mantemento da calidade da auga e a protección da biodiversidade. O gran desafío do futuro da Ría de Arousa é armonizar a actividade económica, armonizar a contorna natural e armonizar as construccións humanas. E no centro de calquera planificación ten que estar o aproveitamento sustentable. E o aproveitamento sustentable que une a Ría de Arousa, sin dúbida, é o mar. E cando estes elementos interactúan, non suman, senón que cando interactúan e casa de forma axeitada, multiplican exponencialmente o valor. O responsable do goberno galego asegurou tamén que o respecto á contorna natural é un dos piares sobre os que se ten que asentar o desenvolvemento turístico, que non comprometa nin erosione o modo de vida, senón que o poña en valor. Falamos agora da compañía pobrense Actensa, que ven de firmar un protocolo para comprometerse coa pesca sostible. Actensa, compañía galega afincada na Pobra do Caramiñal, dedicada á importación e exportación a nivel global de peixes conxelados e o procesado de túnidos, e a súa filial en Brasil, Leal Santos, veñen de asinar unha pioneira alianza estratéxica pola pesca sostible, a través da cal abastecerán os líderes mundiales no sector conserveiro, entre eles Gealsa Rianxeira ou a tailandesa Thai Union. Grazas ao proxecto de mellora pesqueira, o coñecido por FIP, impulsado ademais pola organización ecoloxista WWF, líder mundial en conservación oceánica, os asinantes comprométense a garantir a mellor sostenibilidade das pesquerías de túnidos no sur de Brasil. Deste xeito, todo o atún capturado pola filial brasileña de Actensa, Leal Santos, e do que se servirán posteriormente as conserveiras, terá a garantía de ser capturado con prácticas sostibles coa técnica de pesca con caña.
A firma Actensa foi fundada no ano 1994 por Severino Escurís Batalla e na actualidade propiedade ao 100% da familia Escurís Villa, unha operadora global de túnidos e lomos de atún conxelado, así como lomos de atún refrixerado, que presta tamén servizos de conxelación e de asistencia técnica a empresas conserveiras e do sector da pesca. Esta